A primeiros dos anos 60, na romería de Escuadro, eu chegaba co bus, deixei a xente, e entonces escoitei: «Ei, rapaz, ven comer con noso». E era Lolo Mosquera. Fomos ali a un sitio, a Carballeiro, un sitio, unha sombra, sacou a cesta da comida, e mira, aparecen unhas costilletas rebozadas, que bueno, pero xa empecé a ir ás cruces, a visitalo, xa tuvemos moitos encuentros. Aquela foi a primeira vez que falamos. Non podía imaginar todo o que pasaría despois. Edelmiro Cuíña formaba parte da terceira xeración da empresa que os seus avós Marcelino e Gumersinda iniciaran en Silleda en 1926, cando descubriron que aquel camión que compraran para levar ás feiras os produtos do campo tamén servía para transportar persoas. O seu pai, Aurelio, deulle un forte pulo á empresa coa compra de novos autobuses e a primeira liña regular, antes de que a súa muller Manuela e os seus fillos tivesen que facerse cargo dela de forma prematura. A uns quilómetros dali, en Vila de Cruces, asentáranse nos primeiros anos 40 dous tratantes de gando do Carballiño, os irmáns José Benito e Leandro Mosquera. José Benito abriu unha carnicería. Leandro, os seus fillos e os seus sobriños comezaron co transporte de leite e de reses, pero axiña empezaron a levar pasaxeiros. Bueno, pois naquela casa onde eu nacín, e ali estábamos todos xuntos, cos primos, irmãos, e cos condutores e traballadores que viñan a traballar ali á casa, de xornaleiros, de condutores. Cada un dedicábamos un pouco ao seu. Meu pai era máis ben da carnicería, meu tío era máis ben do transporte. Ou ibas de revisor, ou ibas de condutor, ou ibas a labrar a erva seca, ou as patacas, ou o que fixera falta. Os 60 foron anos moi difíciles, de grandes sacrificios e traballo duro. Os buses de Cuíña e Mosquera percorreron todas as feiras da comarca, cargados ata o teito con persoas, animais, bidóns de aceite ou potas para o polvo. Eran tempos de emigración. Os Cuíña viron chorar a moitas persoas que embarcaron cos seus baúis no porto de Vigo. O bus viña a tope de xente, de carga, viña moi cargado de todo, en general. Cociñas económicas, botellas de oxígeno, motos montesas, en caixas de madeira, bidóns de 200 litros de aceite. Era un autobús, pero parecía un camión, pouco menos. Cando esa diáspora se dirixiu a Bilbao, os Mosquera cruzaron o norte da península nunha ruta porta a porta que os convertiu en indispensables. Nos anos 70, a lei que fixo obrigatorio o transporte escolar supuxo un salto para as dúas familias. Chega o momento de medrar. Edelmiro Cuíña marcha a Pontevedra e deixa Silleda da man de Manolo e Lito Cuíña. En 1980, as familias Cuíña e Mosquera fan a súa primeira gran operación conxunta: a compra de líneas pontevedresas de autobuses. Foi a mellor empresa que compramos, a máis rentable de todas. Con Lolo Mosquera en Pontevedra, á fronte da nova empresa, o seu curmán Kiko decide probar sorte en Santiago. Chega xusto a tempo para o primeiro Xacobeo, que vai transformar non só o sector dos autobuses, senón todo o turismo da comunidade autónoma. O cambio de século chega cun auténtico terremoto empresarial no sector. As compras de Autocares Rías Baixas en Pontevedra e Juan Rico na comarca de Santiago suporían un forte crecemento. A creación do grupo As Rías, unha alianza de empresas familiares, era unha oportunidade para facerse forte ante os desafíos dos novos tempos e tamén o xerme da fusión definitiva entre ambas familias, coa integración de empresa Cuíña e Transportes Mosquera en Autocares Rías Baixas. Foi falar, decir, oye, mira, fusionamos as empresas, en 2 minutos, listo. Acababa de nacer a nova Autocares Rías Baixas. Bueno, teño que decir que os Mosqueras son como clavos. Estamos xuntos pola forma de ser que teñen. Despois, vos amigos,
E nunca tuvemos ningún problema con eles. Sempre nos levamos ben en todos os aspectos, tanto na amistad como no traballo. Eu creo que somos como dúas familias moi iguales. Convertida nun referente do transporte de viaxeiros por estrada, Autocares Rías Baixas cruza a liña dos seus primeiros 100 anos de vida, coa terceira e cuarta xeración ao volante, pero sen deixar de ser fiel aos valores que os seus maiores gravaron a lume. Os valores das dúas familias é honradez, unión de familia. Os meus valores pois, son traballo, honradez e iso todo. A honradez, o traballo, querer facer ben as cousas e tratar de progresar. Sen dúbida, todos os valores cos que medramos e nos trouxeron ata aquí son os que temos que manter e poñer en práctica cada día. Os valores que seguen a trazar a folla de ruta da empresa e que son a garantía de que Autocares Rías Baixas viaxa cara ao seu futuro co mesmo rumbo firme que mantivo durante os seus primeiros 100 anos.